O BNG denuncia o agravio que supón para Galicia a suba dun 4% das peaxes da AP9 de cara ao próximo ano. Ante esta situación, os nacionalistas seguen a reclamar a transferencia da autoestrada, iniciativa que impulsaron no Parlamento galego e que contou co respaldo unánime da Cámara. Esta suba legalizada por parte dos gobernos, tanto do Partido Socialista como do Partido Popular, pois creemos que é unha aldraxe a todos os galegos e galegas, é un agravio comparativo tamén con outros territorios do Estado, nos que a Galiza se lle nega a transferencia da AP9 xa solicitada a raíz dunha iniciativa do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento, aprobada unanimemente e que en Madrid foi vetada polo goberno do Partido Popular. Lembran, ademais, que as reiteradas ampliacións da concesión motivaron que se chegase ao máximo legal permitido de 75 anos. Cabe lembrar que tanto o Partido Popular como o Partido Socialista en reiteradas ocasións subiron a concesión de Eudasa ata chegar ao máximo legal de 75 anos. Só 3 autoestradas en todo o Estado teñen a concesión máxima de 75 anos e 2 delas están en Galiza, como é a AP9 e a estrada Santiago-Lalín. Cabe lembrar que a AP9 está xestionada por un grupo de empresas e o principal accionista da AP9 é unha empresa que se chama Capital Corsario. Con isto non cabe máis que dicir que esa empresa o único que fai é exprimir os petos dos galegos e das galegas, tamén dos transportistas, pois teñen que pagar non só os combustíveis máis altos de todo o Estado que hai en Galiza, senón tamén están pagando as peaxes da AP9. Por estas razóns, levarán unha moción a todos os concellos en contra da suba das peaxes e a favor da transferencia da concesión da AP9.